A xeración de riqueza e a fixación de poboación no rural son os principais obxectivos que persegue o programa LEADER xestionado por Agader. O delegado territorial da Xunta visitaba esta mañá unha das empresas beneficiarias desta iniciativa, a panificadora Dubra Seda, situada no polígono da Auga Levada en Noia. Aínda en fase experimental, a nova empresa lanzará ao mercado unha nova liña de produción que combina a tecnoloxía punteira a nivel internacional coa materia prima galega. Un obrador de bollería dulce e salao, vale? O noso máis forte vai ser sempre o I+D, mas sí que temos amplio recorrido nesta pata e, bueno, imos traballar moitísimo coa materia prima galega, que temos unha materia prima pois excelente, a nivel salaos, pois, bueno, a carne, a ternera gallega, con denominacións de origen daqui de Galicia, temos o queixo, temos o mar, produtos bonísimos para facer un produto de calidad. Esta é unha das 6 entidades do Barbanza que se acolleron a esta liña de subvencións, que en total destina á comarca preto de 700.000 euros. En esta comarca, na comarca do Barbanza, pois están financiando un total de 6 proxectos, unha subvención para este ano 18 e vai vinculada tamén ao 19 de 691.000 euros que vai permitir mobilizar pois algo máis de 1,8 millóns de euros na posta en marcha de distintos proxectos en toda a comarca. Precisamente entre eses 6 proxectos destaca unha iniciativa pública que tamén se está a desenvolver en Noia, a creación dun albergue de peregrinos na antiga fábrica de curtidos da Chaínza. Estamos a falar da recuperación de un elemento do patrimonio industrial do pasado, como era esa antiga fábrica de curtidos, que se está xa traballando na consolidación deses muros exteriores, desas edificacións que conformaban ese conxunto, e un dos edificios vaise a dedicar a albergue turístico con capacidade para aproximadamente 30 aloxados, o cual, bueno, tamén xeneraría unha actividade económica e, por outra parte, permitiría a recuperación de un patrimonio industrial que é un dos reclamos ou dos atractivos turísticos que pode ter esta comarca.